Un xigante de lousa e zinc domina solemne a paisaxe de Lugo. No seu interior ofrece un total de 869 camas. O ULA dispón de 869 camas, se restamos as 174 pechadas quedan 696. O vello Hospital Xeral, o de Calde e o de San Xosé dispoñían de 739 camas, co que a realidade é que o número de camas que o Sergas pon a disposición do usuario tras a apertura do ULA é, atención, atención, inferior a dos tres vellos hospitais de Lugo. 174 camas pechadas nas unidades de pediatría, dúas polivalentes que nunca chegaron a abrir, xeriatría paliativos, neumoloxía, unidade de preingreso, antiga unidade de uroloxía que a xerencia pechou, e medicina interna. Existe algún motivo para abrir un novo hospital, pechar camas, ver como se incrementan as listas de espera e, ao mesmo tempo, derivar operacións a centros privados como Polusa ou Virxe dos Ollos Grandes? Na imaxe vemos como o programa informático marca con aspas vermellas aquelas camas que a xerencia do ULA e os Sergas bloquean, deixándoas sen previsión de uso. Por unha sanidade pública, gratuita, universal e de calidade. Non ao peche de camas no ULA.